Imos coa información deportiva. O Quempo Barbanza é sinónimo de éxito. O Concello ribeirense homenaxeou aos seus deportistas polo gran papel que desempeñaron nos campeonatos nacional e internacional. O Salón de Actos do antigo Auditorio de Ribeira foi o lugar escollido para destacar os novos éxitos do Club Quempo Barbanza. Os últimos campeonatos nos que participaron deixaron patente o gran nivel que hai no municipio nesta disciplina, xa que os deportistas regresaron con numerosos metais de todas as cores. Polos logros acadados no Campeonato de España, sumouse agora os tres máis Marta, os dous Iván, Marta e máis Juanra como campeóns do mundo en varias categorías de Quempo. E, bueno, pois agradecer todo o traballo que está facendo o clube en Ribeira, que tamén pois levar o nome de Ribeira ao máis alto a nivel español e a nivel tamén mundial. E nada, pois noraboa, a seguir así traballando, a seguir representando a Ribeira pois con tanta forza. O alcalde do municipio, Luís Pérez Barral, afirmou que é un orgullo poder recibir os máis de 15 membros do Quempo Barbanza que unha vez máis amosaron o seu alto nivel en competicións nacionais e internacionais. Hai un bo feixe de medallas e, por tanto, estamos vendo que en Ribeira hai moito deportista de nivel e que están acadando grandes recoñecementos. Para o Concello é importante que esteades aquí hoxe, basicamente para que a xente do noso Concello coñeza de que hai moitos deportistas aquí en Ribeira que están, non só, como dicía Xavi, levando o nome de Ribeira por toda España ou polo mundo, senón que xa estades levando tamén o nome de Galicia, porque hai xa representantes que van a campeonatos mundiais, non? Con tan boa... iba a dicir sorte, non é sorte, senón con tan boa traxectoria que estades, pois, tendo uns recoñecementos excepcionais, non? E destacou a Marta, Juanra e Iván que veñen de disputar o Campeonato Mundial onde ampliaron o seu palmarés. Ademais, Pérez Barral enxalzou o sacrificio e esforzo que fan todos os deportistas do Quempo Barbanza para deixar a súa pegada nos campeonatos. Todo isto que vos conseguides, pois é grazas ao sacrificio, ao esforzo e a caer moitas veces e non conseguir nada. Porque para chegar a ter unha medalla dun campeonato de España ou do mundo, pois evidentemente moitas veces hai que fracasar. E vos conseguistedes pois vencer todas as adversidades, seguir adestrando forte, estar aí para conseguir novas medallas, e iso é grazas ao voso sacrificio, á vosa capacidade de adestrar pois prácticamente todas as semanas, e tamén grazas a unha cuestión que é fundamental para todos e para todas nós cando facemos calquera tipo de traballo, que é que as vosas familias tamén están aí con vos. O adestrador e tamén competidor Iván Parada resaltou os resultados acadados no Campeonato de España Infantil. Deixaron, evidentemente, unha gran sensación e conseguimos colocar a Galicia no segundo posto no medalleiro nacional, tanto en tradicional como en combate. E depois quería agradecer tamén aos pais por todo o sacrificio que se fai, as coach que sin elas evidentemente os rapaces non se sinten apoiados cando toca pelear ou hai unha derrota ou sale un mal cata ou nos cae un arma, pois son eles os que teñen que estar detrás. E, bueno, e por último, aos dous compañeros de selección, tanto Marta como Juanra, que regresaron do Mundial con 6 ouros e 3 pratas. Juanra, neste caso, sacou 3 primeiros postos nas 3 modalidades de combate que realizou, dando unhas sensacións increíbles. Marta, no seu caso, ganou en semiquempo, xa ben acostumbrada a dar un moi bo rendimento, tanto a nivel nacional como internacional, por iso está na selección española, evidentemente. Na categoría de técnica, fixo un moi bo papel, a pesar de que as súas sensacións dentro do tatame non foron moi boas. No meu caso, pois, bueno, ganei na categoría de combate, en cobudo, que ven sendo armas, e en catas, esta vez non pudo ser, hubo aí un tunecino que tocoulle ganar. Entonces, pola miña parte, agradecer ao Concello e ao noso principal colaborador, que é Congalsa, por todo o que nos axuda. A nivel estatal, os infantís Tiago Vidal, Enma Franco, Claudia Arcos, Ainhoa Parada, Naira Parada, Isaac San Pedro, Marta Graña, Marta Teira, Noa Olveira, Noa Piñeiro, Daniela Teira e Asier Teira conseguiron tamén metais.